Estaba en Castelo Branco, en Portugal, no norte, vendo un xardín episcopal, lle chamaban, maravilloso, de moito buxo e moita estatua de granito, cando me chamou Pilar do Ateneo para dicirme se facía a presentación. Encantadísimo, foi para mí unha noticia boa, e porque un amigo, Miguel, somos coetáneos, somos do mesmo partido judicial de Corcubión, dormimos xuntos na mesma habitación, non na mesma cama, varias veces. Como que non? Na mesma cama, hubo unha vez que non hubo máis remedio. Non lembraba, mira. Non pasou nada, pero dormimos na mesma cama. Por tanto, unha amistade. E a parte de amigo, un colega, traballamos xuntos no Instituto Eduardo Pondal, el cunha metodoloxía sempre moi moderna, moi activa, pois para traballar nas clases con libros, con cine, con cómic. E Miguel é un espírito inquedo, é, como diríamos, un home do Renacimento, traballa en moitos campos e é un traballador infatigable. No mundo, por exemplo, da literatura juvenil, ten uns libros que incluso se traduciron a varios idiomas. O primeiro, Proxecto Pomba Dourada, que é unha chiscadela, a cantiga de Cunqueiro, no Niño Novo do Vento, hai unha pomba dourada, a malvada María Xosé, Anxos en tempos de chuvia, eso en literatura juvenil. En literatura infantil, pois, unha pila de libros, lembro en concreto María é maior, que María é a filla da súa irmán pequeniña, cando empezaba a balbucear as primeiras verbas, el fixo un pequeno dicionario e dai saliu un libro infantil. Vedes logo que é polifacético, pero ainda ten máis. En narrativa ten Demos de Verán, que é un policíaco. En ensaio ten en equipo, aí está a compañera que traballou nun equipo pois elaborando materiais para alumnos de bacharelato e da ESO, e materiais de filosofía, incluso a nivel divulgativo. Ten ensayo, ten un libro curioso, titúlase de Compostela a Braga, de Braga a Compostela, donde trata o que se chama o pío latrocinio, que eu enteireime por Carlos Casares, un libriño de Carlos Casares que trataba o tema. Ahora non temos esa sensibilidade, pero na Idade Media, nos tempos de Selmírez, o ter unhas reliquias importantes nunha igrexa, eso daba moita categoría. Selmírez mandou, non sei se estivo el, pero mandou a emisarios a Braga, vio a xustificación de que ali as reliquias dos santos estaban moi maltratadas e roubounas. É o que lle chamaron o pío latrocinio. Pois Miguel tamén tratou ese tema. Os portugueses non lle chamaron pío latrocinio, chamaronlle roubo. Pero despois veu o cardenal Quiroga Palacios e devolveu as reliquias. Hoxe a nosa sensibilidade vai por outros lados, pero bueno, tamén o tratou. O mundo do cómic dirixiu unha revista realmente moi bonita, titulábase Golfiño. Estiveron nesa revista pois todos os ilustradores importantes de Galicia, Enxamio, Cráneo, Tomás, Fausto Isorna era o director artístico, e Mágoa, que tuvo uns cuantos números, Mágoa que non saíra adiante porque aquí as autoridades non lle deron importancia. Se fora en Francia, eu teño claro que teñen o Festival de Angulema dedicado ao cómic, que aí farían campañas e non morrería, porque para min foi unha idea moi bonita. Foi director da sección Merlín en Xerais, aí publicaron uns libros realmente maravillosos. Ten unha sección non sei se tiña ou ten unha sección de filosofía na radio, en concreto na radio da Costa da Morte. Non sei se sigues, Miguel, con ela. Bueno, pois sigue con ela. Se ve que lle serviron de base para facer este libro. Traduciu o discurso do método de René Descartes
do francés ao galego. En fin, unhas actividades moi polifacéticas. Hoxe mesmo, eu a Maisel coincidimos, por exemplo, no Libroforum da Alianza Francesa, onde con varias compañeras que están aquí nos reunimos unha vez ao mes para ler un libro e comentalo. Coincidimos en Galis, na directiva, e coincidimos nunha revista que se chama tamén aquí Redactores Tempos Novos. Eu como lector e el como redactor, pois tamén interesante, entrevistador e tratando algunhas veces un tema de fondo. Conto dúas anécdotas que tamén é interesante. Vamos a París cos alumnos e o primeiro que fai Miguel é visitar a estatua, eso, indudablemente, de Voltaire. Fomos a un restaurante modesto a comer e os alumnos todos tiraron a comida nun bidón do restaurante. Era un modesto restaurante. Os únicos que comemos fomos Miguel e Maiseu. Que pasaba? Que cociñaban con mantequilla, e os alumnos estaban acostumbrados ao aceite e ningún quiso comer a comida. Pero eu vou viaxar para contrastar. Paso o libro, vai no comentar Eva, comentará o Miguel, pero a min gostaría finalmente comentar a portada que tedes diante. Vedes que fala de conversas. A min lévame ao método socrático. Digo os entendidos que a conversa é a maneira máis elevada de comunicación, porque hai unha interacción entre o emisor e o que recibe a mensaxe. E vedes aí que ten o moucho boa. A min eso remitíome ao mundo clásico, remitíome a Grecia. Vos sabedes que a patroa dos atenienses era a deusa Atenea. O escultor Fidias tiña a escultura da Atenea Parcenos no Partenón. Coméntanos Homero, na Ilíada, que en moitos momentos os gregos víanse derrotados, dabanlle paus por todos os lados, morrían como moscas, aquelo era tremendo e non había saída. Entón invocaban a súa protectora, a súa deusa, a deusa da intelixencia, porque lembrade que Atenea naceu do cerebro de Zeus, era a deusa da sabiduría, da intelixencia. Entón os gregos recorrían a ela, viña Atenea, socorríaos, vían a luz, ganaban a batalla. Atenea tiña dous símbolos, un, non podía ser de outra maneira, a pola da oliveira, e outro a curuxa, unha ave nocturna, esa ave que mira fita na noite e venza a escuridade, venza as tebras, esa é a sabiduría. Dei o título que me gustou moito, o moucho boa, a sabiduría, a filosofía, a intelixencia. Aquí a editorial Galaxia, moito recordaré nos anos 60 e 70, publicaba unhas pequenas coleccións de libros moi graciosas que tiñan como simboloxía o moucho. E o moucho é un personaxe dunha cantarea, dunha cantiga de Rosalía. A protagonista, o trasunto de Rosalía, ten unha noite chea de tebras, de treboada e de boca de lobo. Entón ve o moucho enriba dun penedo, colle medo, escapa, abre a cancela da casa, entra, e cando se ve segura, dille: moucho, non che teño medo, non che teño medo, moucho. Coñecedes a canción. Termino coa máxima kantiana, sapere aude, que significa atrévete a saber. Co moucho atrevámonos a saber. Leamos o libro. E doulle a palabra xa a Eva. Bueno, eu estou encantada de estar aquí con Miguel, porque Miguel para min, digamos que foi un compañeiro de fatigas desde fai 34 anos,
Nos coñecemos no ano 1989, cando empezaron a traballar en un grupo de profesores, en un grupo que se deu en chamar Enxergo, porque o noso amigo Calviño Común así o quixo. E a min chamaron, eu era unha novata naquel momento, naquelas acababa de entrar na docencia, non sabía por onde tirar, sí que é verdad que tiña as miñas inquietudes, creo que estas inquedanzas que eu tiña ahora non as vexo tanto no profesorado novo, pero non sabía moi ben por onde tirar, os manuais clásicos non me apetecía seguilos, e andaba buscando materiais e me encontrei con este grupo de xente que foi fascinante para min, e en concreto Miguel, todos aportaron algo naquel grupo, desde empezar co pensamento feminista hasta Calviño e o pensamento kantiano e a súa forma de integrar a filosofía en un paradigma un pouco máis amplio, non, de conexión entre as asignaturas, pero de Miguel, que é o que nos ocupa, pois eu recollín algo que para min foi superimportante, que foi pois a integración dentro da aula de todos os intereses que acaban de comentar aquí, fundamentalmente dos intereses audiovisuais, da estética como unha parte importante dentro da filosofía, de intentar levar á aula pois todos esos novos medios de comunicación que habitualmente non estaban presentes, non, como o cómic, a novela, a televisión, o cine. Bueno, pois non había banda que non tocáramos, non? E de feito, cando empezamos aquelas reflexións didácticas, pois ti eras o que máis empeño, Miguel era o que máis empeño tiña en que todas esas actividades pois tiveran unha presencia nas aulas. Eu creo que para min foi importantísimo porque despois, e gracias a él e co seu acompañamento todo este tempo, pois foi boa parte da miña práctica docente. Eu nunca deixei de usar o cine na aula, nunca deixei de usar o cómic, a viñeta, é dicir, distintos tipos de linguaxe, a novela, etc. Hoxe vou vos a falar, non vou a falar das grandes cousas que fixo Miguel, porque creo que xa as dixeron aquí. Eu creo que vou aportar algo un pouco máis sinxelo, e é a recepción que tivo o libro en dúas facetas. Por unha parte, nas miñas aulas, eu ainda estou dando clase, creo que por pouco tempo, pero este ano Miguel estivo no meu instituto, invitado por min, cos meus alumnos, presentando ese libro, e creo que nos merece un momentiño de reflexión o que pasou ali e o que pasou despois e que Miguel non sabe, que non estivo presente, ainda que iba a volver, pero logo foi posible porque se nos colleu o final de curso e xa non houve momento para poder volver a facelo. E despois vos falarei un pouco do que supuso para min o libro e do meu, da resposta emocional que me casou a min o libro, máis que de unha resposta filosófica, que creo que deso vos vai falar Miguel bastante mellor que a min. Entón, cos meus alumnos, Miguel, cando me propuso, me dixo, que che parece e tal, e eu tiña as miñas dúbidas, que vos queredes que vos diga, porque seguramente algúns ainda estades na docencia, outros que vexo por aquí xa estivéchedes, e non son bons tempos para a filosofía, creo, non costa moito nesta xeneración que acusamos continuamente de narcisista, de estar demasiado pendente das redes sociais por un xeito acrítico, de non ter ningún tipo de intereses políticos nin cidadáns, inda que si hai xente que os ten, cada vez son máis minoritarios. Ademais, a eso xuntábaselle que eu estaba dando clase en adultos e era un público particularmente diferente. Teño alumnos de distintas procedencias, algúns máis maiores, outros máis novos, pero que veñen ou ben rexeitados do sistema educativo, ou ben son maiores e pretenden facer agora o bacharelato para promocionar na súa vida, ou son directamente estranxeiros que acceden por esta vía ao sistema educativo aquí en España. E entón, teño as miñas dúbidas, que vos vou a decir, Pero a verdade é que a primeira sesión, a sesión que tiveches en diurno, que eu estive presente con un alumnado máis convencional, foi moi boa, dentro do esperable, con preguntas bastante axeitadas, unha discusión bastante interesante, que eu creín que non se iba a poder replicar en adultos, pero pese a todo tamén pensei, tamén este público ten dereito a ter as mesmas actividades que fai o alumnado ordinario. E a verdade que foi un éxito.
foi un éxito, o alumnado foi, creo que quizáis as preguntas foron un pouco máis pragmáticas e probablemente non tan elaboradas como a discusión que hubo en diurno, pero tiñan, por outra parte, pois, a ventaxa de que eran como máis espontáneas, máis na tónica do libro, non? Porque realmente o libro presentase con unha serie de diálogos entre dúas persoas que unha é nova e, polo tanto, está dentro do que chamaríamos panorama educativo normalizado, non? Mentras que outra é unha persona adulta que xa está fora do sistema educativo, non? E, bueno, pois resultou, ou a mí me resultou, agora comentará Miguel tamén o que foi para él, a mí me resultou unha experiencia gratificante, porque incluso tivemos na aula algunhas persoas maiores do grupo da EBI, que son xente pois, de 70, 75 anos, que está vindo a ensinanzas non regladas, non? E estiveron ali e, bueno, queixábanse despois ao salir de que Miguel non lles había deixado falar suficiente. Bueno, isto non che transmitín no seu momento, pero si se queixaban de que les querían haber falado máis e que ti non lle deixaches falar suficiente. Bueno, a verdad que como en estas cosas sempre os tempos son limitados e tides que darlle a palabra a todos e reconducir a situación. Pero, bueno, me parece que é unha anécdota curiosa porque sí que querían falar. E querían falar dos temas que se estaban falando no libro, non? Porque se presentan temas que, efectivamente, así a priori, bueno, pois nos parece que están como moi afastados, non? Do entorno cotidiano destas persoas, non? O ser, a verdade, o ben, non? Pois, claro, son os grandes conceptos da filosofía que non é difícil baixar a un nivel suficiente, non? Como para que a xente pois, se sinta interpelada por eles. Creo que o conseguiu. De feito, cando salimos de ali, os rapaces facían grupos para quedar con Miguel, pediron que por favor o levara outra vez, o que pasa que xa vos digo que non houve ocasión, pero foi moi significativo porque en realidad é un público o deste alumnado de adultos que non ten, digamos que non é un público cautivo como de diurno, non? Que ten que estar ali porque é obligatorio que este, é dicir, estos van si queren e se non, pois se marcharían. E a verdade é que me pareceu moi interesante. Logo na aula, pois algúns deses temas seguiron debatíndose, seguimos debatindo sobre eles, en concreto sobre o tema da moralidade e toda a cuestión que saleu ali, non? Sobre Auschwitz e a cuestión do tratamento dos xudeos e a discriminación. Me deu para un par de aulas de 2 horas, o que non está mal. E, bueno, a verdade é que algúns compraron o libro e algúns intentaron, bueno, lelo completo, outros rendíronse un pouco a mitad de camiño, pero, bueno, esperemos que logo retomen porque o teñen dentro da súa biblioteca. Bueno, isto encantou ao alumnado, non? E a encanta que a presentación, bueno, pois foi un pouco parcial, como non podía ser de outra maneira, porque non se tocaron todos os temas do libro. Bueno, pois elexí o tema de Deus e o tema da moralidade, porque nos pareceu que iba a ser o que máis encaixara, pero, bueno, teño a sensación de que moitos deles, pois sí, seguiron lendo o libro e moitos deles, ademais, me viñan con consultas e con dúbidas de partes que non entendían, señal de que o estaban lendo. Bueno, no que toca a min, pois que vou a decir, me supuso un soplo de aire fresco, porque efectivamente, ao mellor, notades un pequeno tono de pesimismo na miña voz, pero sí que cada vez costa máis, ou me costa máis a min, quizáis sea unha cuestión da miña idade e non tanto do alumnado, non? Pero me costa máis non transmitir a filosofía ou os temas de filosofía, porque eso xa temos todos como moita andadura no asunto, non? E xa casi vamos en piloto automático, como digo eu, non? Senón a transmitir esa interacción dos grandes temas da filosofía, non? Entre sí, porque cada vez os horarios son menores, as materias están máis dispersas, o mundo é máis fragmentario, o nivel de atención dos alumnos tamén dista moito de ser xa que é, e entón se costa moito engranar. E, sin embargo, a min o libro sí que me deu un pouco de, non vou dicir unha nova perspectiva, porque é unha perspectiva que compartimos todos, son os grandes temas da filosofía, pero sí que me deu esa
ese segundo empuxón de decir, bueno, sí que é posible rebaixar o nivel e facer transmisible isto, non? E a mí, particularmente, aínda que son temas nos que todos temos traballado e todos temos pasado por eles na facultade e nos nosos estudios, sí, sin embargo, sí que sentín que non eran temas aburridos, non? Nos que de volta estiveras, sino que me gustou lelos, non? E me iban xurdindo ideas a medida que iba lendo o libro de Miguel. Creo que esa é unha das súas maiores virtudes, non? Que te van xurdindo ideas a medida que vas lendo o libro, e ademais ese diálogo que ten entre as dúas personaxes, pois a mí me estivo facendo incluso recordar cousas que salían na clase, discusións que tiven con outros compañeiros e con exalumnos, incluso discusiones de bar, non? Nas que ao mellor non fun eu capaz de transmitir eso e dicía, a veces lendo o libro dicía, se me hubiera ocurrido isto cando estaba ali, non? Para explicarlles este asunto que estábamos discutindo, pero, bueno, estas cosas se lle ocurren a Miguel e non a mí. Así que, bueno, espero que leades o libro e que teñades as mesmas sensacións positivas que tiven eu e, bueno, vos deixo con Miguel, que vos explicará un pouco mellor. Bueno, pois, moitísimas gracias ás palabras dos amigos, que sempre son agradables de escoitar, e moitas gracias ao Ateneo por dar a oportunidade de presentar aquí o libro, o Moucho Boa. Bueno, quizá se me viña á cabeza un pouco algunha precisión necesaria, non vou a entrar a explicar como foi aquel famoso avatar da cama compartida, eso queda para nosos dous, non? Debe ser o mismo viaxe que íbamos cos rapaces, claro, aquel mismo viaxe a París, sí. Eu xa o esquecera, pero sí que, claro, cando el di que traducín o discurso do método, eu traducín o discurso do método porque ninguén o traducira aínda. E isto é un pouco unha condición, claro, eu miro aquí para Carmen, que é unha gran especialista en francés, eu non me podo chamar traductor en francés, non con Carmen aquí diante, non? Pero é que o que eu me encontrei, e me sigo encontrando, e nos seguimos encontrando moitos aínda, é as carencias básicas que tiñamos de todo cando empezamos a traballar ca lingua galega, non? Entón había que facerlo de todo, non? En boa medida eu me puxen a escribir literatura infantil e juvenil, igual que fixo Agustín, igual que fixo Xavier do Campo. Xavier o repetía moito, Agus tamén, non? Porque non había libros en galego para traballar con rapaces nas aulas de lingua e literatura galega. E claro, eu tuve que traducir o discurso do método porque eu necesitaba traballar a Descartes e non estaba traducido. Pero non porque me considere un gran traductor, e seguro que esa traducción merece ser xa modificada por unha traducción mellor, seguro, non? E isto, además, sempre pasa, non? As traduccións hai que continuar revisándoas constantemente, e vas, como neste caso, que foi unha traducción de circunstancias, simplemente, non? En canto que di Eva, bueno, pois, efectivamente, fomos compañeiros aí en Nesos e fixemos moitas traballos xuntos que tamén nos levou a ter que ser innovadores na forma na búsqueda de modelos metodolóxicos para traballar na aula e crear materiais porque non os había, porque non había nada, e eu creo que aínda seguimos tendo unha carencia importante en ese terreo, e de alguma maneira, pois, este libro, o Moucho Boa, pois, se cadra, pode axudar a cubrir algunha desas carencias. O que vou empezar é explicando como nace o libro, non? Tratarei de que, o esquema, para que o teñades na cabeza tamén vos, facer unha pequena explicación de como nace o libro, unha deseño da estrutura do libro, para acabar lendo, quizá,
algún parágrafo no que vexades un pouco como flúe, non? Como flúen estas conversas, porque ao final son, efectivamente, como xa adiantaba Gándara, pois conversas, diálogos, non? Bueno, como nace? Veredes, eu son de Corcubión, eso é unha especie de sinal que queda aí marcada, non é o mismo ser de unha vila que ser de cidade, e tampouco é o mismo ser de algunhas cidades que de outras, eso tamén é verdad, non? Pero, bueno, unha vila na Costa da Morte, eso marca moito, non? E sigo sendo, non? E entón, en Corcubión me encontrei por aí Anda Turnes, que foi en boa medida responsable deso, que había un grupo moi activo de estudiantes de filosofía, foran estudiantes dele, el andaba tamén con eles, que se facían chamar Universidade Cromática das Virtudes. Menudo nome, menudo nome. E facían moitas actividades e eu lles propuxen facer unha actividade máis. E así naceu Filosofía para Veraneantes, que é uns cursos de filosofía que organizamos, como nome indica, pois todos os veráns, non? Eu iría a decirvos agora que vos convido deste ano, pero este ano, por razóns precisamente das eleccións municipais, pois tuvemos que suspendelo e agora que veñen as xerais xa suspendemos definitivamente. Este ano non vai haber, entendes aquí, o anuncio primeiro de que este ano non haberá filosofía para veraneantes. Esperamos recuperalo o ano que ven, pero este ano non vai poder haber a filosofía para veraneantes. Bueno, chegou o ano da pandemia e, como sabedes, que a pandemia nos suprimiron as actividades de contacto, actividades presenciais, non? E non se podía facer filosofía para veraneantes. E foi daquela que o alcalde e o concelleiro de Cultura nos suxiren: oye, por que non o facedes con un programa de radio? E digo, bueno, pois, oye, pois... E, bueno, púseme a eso, non? Coincidiu o primeiro programa de radio con unha cousa que organizaron en Corcubión, que se chamou Artenauta, eso xa o ano seguinte da pandemia, e entón empecé facendo a parte de estética. E aí é onde fixen os primeiros experimentos e aí foi onde descubrín que era necesario que houvese diálogo, que non podía ser levar o fío condutor exclusivamente unha voz, senón que funcionaba mellor se generaba un diálogo. E tuve a sorte de atopar dúas persoas que, bueno, me aceptaron o meu reto e deron un xogo bárbaro. Unha persona era Paula, que agora xa está estudiando na universidade, daquela estaba en cuarto da ESO, e que, bueno, realmente o que aquí di Paula non é necesariamente o que pensa Paula. Eu me inspirei un pouco, unha rapaza da ESO, e despois, a medida que a fui coñecendo cousas dela, pero non necesariamente o que aí se di cousas de Paula, non? Pero ela lle dou un xogo fantástico na radio. E a outra persona é un amigo meu de hai moito tempo, Xavier, que é un xubilado da fábrica DC, unha persona que empezou a traballar aos 14 anos, que non pudo facer estudios secundarios, solamente ten a escola primaria, pero é unha persona moi intelixente, foi sindicalista da CIGA moitos anos, e, ademais, unha persona moi aberta ás cousas, aos coñecimentos. Bueno, a ele, sobre todo, lle interesa a política, non? Cando sale o tema de política, aí, o Xavier encéndese, non? Pero non solamente a política, non? Entón, bueno, eu xoguei con eles dous, non? Este sería, por lo tanto, un libro de filosofía para xente que aínda non empezou a estudiar filosofía, como sería unha alumna aínda da ESO, e para persoas que non puideron estudiar filosofía. Por qué? Porque eu creo que a filosofía é indispensable para todos. E aquí me permito algo que foi saindo nas presentacións que fun facendo do libro en institutos,
que non o tiña pensado, pero logo me dei de conta que era importante para que eles se decatasen deso, non? Que é o seguinte, non? Eu lle decía, vamos a ver, porque hai moitos rapaces que ahora xa preguntan, non? Filosofía para qué, non? E entón eu lle decía, e sobre todo para que ensinar filosofía, porque temos que ter clases de filosofía. E daquela eu lles decía, vamos a ver, todos aprendedes espontaneamente a falar. Escribir é outra cousa, pero a falar, todo o mundo aprende espontaneamente a falar. Sin embargo, hai clases de lingua e literatura. Por que hai clases de lingua e literatura? Si todo o mundo espontaneamente xa fala, xa domina a lingua, bueno, pois podía haber unhas primeiras clases de escritura e punto. Non. Que é o que se busca con esas clases? O que se busca é o dominio dese instrumento, o dominio do instrumento da palabra. Conseguir desenvolver ese instrumento hasta a súa excelencia. E para eso, pois, te ponemos en contacto ca literatura, onde están aqueles orfebres da linguaxe, aqueles que fixeron e que nos deixaron os modelos máis extraordinarios de uso desa linguaxe, non? Bueno, ca filosofía podemos decir que acontece o mismo. Todos levamos de fábrica o pensamento, todos pensamos. Pero non todos pensamos con rigor. E aí é onde ven a filosofía. A filosofía é o espazo, en ese caso sería o espazo académico, onde buscamos que ese instrumento que temos todos podamos utilizalo con maior rigor. E quen pensamos que foron aqueles que o levaron a súa máxima excelencia de uso? Pois os filósofos. E que é o que nos din os filósofos? O que nos din os filósofos é que a expresión dos nosos pensamentos ten que ser argumentada. Non pode ser, e este era o inicio que eu adopto para o Moucho, non pode ser dogmática, no sentido de aquel que fala, esta é a verdade, e non teño nada que explicar, porque eu sei que é a verdade. Iso é a morte da filosofía, pero é a morte do pensamento, como tal. Pero tampouco pode ser o extremo contrario. Aquel que di, para que buscar a verdade? Si, como non hai verdade, claro, os filósofos nos ensinan que a afirmación non hai verdade é autocontradictoria. É por si xa un mal uso do pensamento. Ti dis, non hai verdade, que estás dicindo? Unha verdade. Si é verdade que non hai verdade, logo non é verdade, porque hai verdade, acabas de dicilo, ainda que sea esa. Isto é o que chamamos en filosofía o paradoxo, non? Por lo tanto, a filosofía se ten que mover entre eses dous extremos. O extremo anulante do dogmatismo, aí non hai nada que pensar, porque a verdade é a que digo eu, porque a digo e xa está, e o extremo igualmente anulante do escepticismo absoluto, radical, que nega a posibilidade misma de buscar a verdade, aínda que nunca esteamos de todo certos de tela atopado. Bien, este, por lo tanto, é a base da que nace o Moucho Boa. E unha pequena precisión respecto do título, que xa anticipou algunha cosa Gándara, pero hai unha que quizá Gándara non sabe. Claro, o Moucho Boa sae dunha frase de Hegel na introdución á filosofía do dereito, onde di que o búho, bueno, vou dicir na traducción española, porque no galego ainda non hai, el búho de Minerva vuela al atardecer. Bueno, se discute, non, o significado que se lle pode atribuir en sentido estricto a esa frase. Digamos que o significado que máis en xeral se atribúe é que o pensamento, que está simbolizado pola ave da deusa Minerva, Atenea, entre os gregos, que efectivamente simboliza a filosofía, non? O pensamento é sempre un pensamento de segunda orde, un
pensamento reflexivo que só pode aparecer tardíamente. É dicir, non... Tamén se usa a veces incluso aplicado aos propios filósofos, non? É dicir, así como hai poetas, non? Como o exemplo paradigmático é Rimbaud, que escribiu toda a súa poesía antes de cumprir 21 anos, en filosofía non encontramos eso, non? O traballo filosófico parece un traballo serodio, un traballo que necesita tamén o paso dos anos. Por tanto, ese solpor, ese atardecer, ese último momento dos días tería ese doble significado. E dai eu busquei o Moucho Boa, unha expresión simbólica que está testemunhada dentro da propia tradición filosófica de o bo do pensamento, o movimento do pensar, non? Pero, claro, en galego teria que ser o bufo boa. Dase a circunstancia de que bufo é unha palabra na zona da Costa da Morte que significa, me permitides, peidiño que non cheira. Perdón, que non soa, pero cheira. Peidiño cheirento, pero que non soa, non? Entón, bueno, non lle podía poner bufo. Por a zona, bufo non a caía, non? Entón, tiña que ser a curuxa, porque hai outras traducciones que lle poñen lechuza en castellano, curuxa, non? Aínda que a palabra alemana, que busquei e tal, realmente a traducción estrita é bufo, non? Bueno, claro, ahora estamos en esos tempos de sexualidades flexibles, pero, bueno, a min esa cousa, pois, ainda non me vai, non? E como o Moucho, ao final, son eu, non? Son o Moucho, porque son o que levo o programa, non? Pois non quería ser curuxa, non me apetecía ser curuxa. E entón a outra era Moucho. E o curioso é que fun buscar e resulta que a ave é o Moucho. É dicir, Hegel estaba equivocado, porque a ave de Atenea é o Moucho, mochuelo en castellano, e non nin búho, nin lechuza, nin bufo, nin curuxa. Efectivamente, o nome científico é Notua Atenae, a ave nocturna de Atenea. É dicir, así que o Moucho, e ben posto. Logo, como organizalo, non? A estrutura que vos decía. Bueno, pensei nas 5 grandes categorías do pensamento clásico, non? A categoría, sabedes, de forma moi sinxela, pois son esos conceptos de maior amplitude posible, non? Entón, o concepto de máxima amplitude é ser, non? Entón, temos a ontoloxía, depois está o concepto de verdade, temos a epistemoloxía, ou a teoría do coñecimento, depois temos o ben, a filosofía moral, despois temos a xustiza, sería a filosofía política, e, por fin, temos a beleza, que sería a estética. O que pasa é que aquí non vades a topar a parte da estética. Por razóns editoriais, isto está en unha colección que ten, bueno, pues un formato determinado, e a editora me pediu que tiña que reducir o libro, non? E entón me pareceu que o máis adecuado era simplemente eliminar unha das partes. E con esas, pois en este momento estou escribindo o Moucho e as artes, que será un libro aparte, non? E dedicado ás artes, que, como ben decía antes Eva, pois é un dos meus temas no que fun máis teimudo, non? Porque a estética sempre... Primeiro, a estética e as artes, diríamos, a educación estética, dentro da concepción educativa en xeral no noso país, en España, e non só en España, está bastante marxinada, está deixada bastante de lado, non? Como unha cousa moi secundaria. A min eso sempre me pareceu mal, non? Eu creo que, bueno, eu estou un pouco con Schiller, non? A educación estética é esencial para a humanidade, non? E entón, a pesar de que no currículum oficial de filosofía moitas veces nin a estética estaba, e cando estaba sempre era marxinal, eu sempre lle dedicaba un mes ao ano, sempre. Dedicaba un mes, o reservaba para traballar
estética, e traballaba especialmente a arte contemporánea, porque unha cosa que me chocou moito é descubrir que o que chaman arte contemporánea, que ademais en Santiago está moi ben representada e se pode acompañar ao alumnado a poñerse en contacto con manifestacións de extraordinariamente relevancia da arte contemporánea, ninguén coñece nada. E entón, para min, unha das experiencias máis fermosas como profesor era esos traballos que facía de estética todos os cursos, dos cales incluso conservo algunhas cadernos de estética que facían os meus alumnos, non os mellores, porque os mellores eran tan extraordinarios, eran fermosos, eran estéticos, que o único que me deixaron é fotocopialos. Teño algunhas fotocopias, pero os que realmente me daban xa non eran dos mellores, non? E me parecía ben, non? Que quixeran conservar precisamente aqueles cadernos que a eles descomplaceran tanto, non? Por lo tanto, unha dos meus retos en ese libro con que estou agora traballando é non sei se resolver, porque non creo que o poda resolver, pero si axudar a preguntarse por que acontece na nosa contemporaneidade algo que aparentemente nunca tiña acontecido antes, e é que as manifestacións máis características do noso tempo, en moitos casos, chocan ca sensibilidade do común da xente. É dicir, están lonxe dos intereses e da capacidade de interpretación e de valoración do común da xente. Isto é unha pregunta, e isto me vale para decir algo tamén a respecto de como lancei este libro. Este libro non é un libro académico, non quero que sea un libro académico, e non o é. Pero, ademais, se alguén vai buscando respostas, eu espero que se decepcione, que non as encontre, pero que encontre preguntas novas. Eu creo que esa, despois do que dixe, do dogmatismo e o esteticismo, debería entenderse ben, iso é unha das características máis centrais da filosofía, facerse preguntas, aínda cando teñamos que seguir buscando respostas, e aínda cando ás veces nos entre un certo desánimo, unha certa, se queredes, melancolía de que se cadra nunca as vamos a topar esas respostas. Malia todo, hai que seguir pensando. Ese é o reto que nos lanza constantemente a filosofía. E eu digo que, ás veces, son máis importantes ter as mellores preguntas que non ter as respostas que nunca poderán ser as mellores. Porque nunca van ser definitivas cando falamos das respostas propias do filosofar, non? Por iso, Eva, cando che escoitei decir non son bons tempos para a filosofía, entón a mí se me ocurre decir, si podemos sospeitar eso, entón non sei se son bons, pero son urxentes. Son os tempos máis urxentes para a filosofía. Si realmente en este momento temos a sensación de que non hai oído para escoitar o filosofar aqueles que amamos a filosofía e que nos estamos ocupando da filosofía en distintos aspectos, ámbitos, niveis, temos unha misión urxente, que se escoite o pensar da filosofía. Quizá para eludir tanto estes tempos de fake news, de noticias falsas, que non é que sean falsas no nivel que estamos dicindo cando decimos que nos equivocamos, que creíamos que por aí podía estar a verdade e nos equivocamos. Non, porque esos son erros, e erros sempre imos ter. O problema das fake news é que son mentiras. E as mentiras non son un problema precisamente do coñecimento, é un problema moral. A mentira
algo que alguén cree saber que non é verdade e quere facelo pasar por certo, e iso sí que é grave. Iso sí que é grave, non? E, por outro lado, evidentemente, penso que é urxente cando temos a sensación de que falta precisamente esa capacidade de darlle a palabra o lugar central nas relaciones sociais no sentido de esperar que precisamente aquelo que triunfe en esos triunfos momentáneos que son os triunfos da vida ordinaria, pero tamén da vida política, das grandes retos sociais, sexan sempre os dos mellores argumentos. Non o da visceralidade, non o de como son do Barcelona, eso non pode ser penalti, porque foi na miña área, pero se é na túa área, que é a do Real Madrid, entón ten que ser penalti, porque son do Barcelona. Non podemos trasladar ese juliganismo ao debate político, ás reflexiones sociais, a búsqueda do mellor e do máis xusto, non? Necesitamos a filosofía. Por lo tanto, eu reivindico que son, entón, tempos urxentes para a filosofía. Bueno, para precisar un poquinho máis o enfoque, e xa pasamos a unha lectura breve de algún texto, o enfoque a mí me gustaría presentalo como dentro de eso que sin pedir un sentido estricto, non? Pero aproximándose a eso que Kant chamaba a filosofía mundana, non a filosofía académica con todos os seus rigores, pero si unha filosofía que sexa capaz de impregnar o pensar do común da xente e que o común da xente poda acceder a él e desa maneira mellorar o seu propio pensar, non? En ese sentido, eu sí que digo que me sinto preocupado por certa deriva da filosofía en un doble sentido que me parece, nos dous casos, un sentido errado. En primeiro lugar, o academicismo enciclopedista, que é un volver constantemente sobre o xa dito, o xa escrito, esa continua, bueno, ao final, reducción da filosofía a unha paráfrasis dos grandes textos do pasado. Eu que son lector empedernido e que me encanta volver unha e outra vez cos diálogos de Platón con Aristóteles, sin embargo, me nego a esta reducción da filosofía a simple enciclopedismo, en simple reiteración de citas do xa dito. Isto me parece que en boa medida ás veces acontece, sobre todo na historia da filosofía, como se dá na academia, tanto a nivel secundaria como a nivel primaria. Eu lembro un pequeno experimento que fixe cos alumnos, cos filósofos presocráticos. Cando empezamos cos presocráticos, pois o tema presocrático é ruptura con el mito e, a continuación, el arjé. Entón viene uno monista, agua, e despois viene el otro e dice la peirón, viene el otro que dice no, el aire, non? Entón, eu lles lancei un reto aos rapaces, non? Dice, bueno, a ver, con isto, vos ahora sodes un presocrático. Tendes esas respostas clasificadas, monistas, pluralistas, dualistas e tal, e agora tendes que dar a vosa resposta. Como operarías? A ninguén se lle ocurriu decir, por exemplo, bueno, es que a mí me convence esta, por estos argumentos, ou a mí me convence esta. Non, todos viron o reto como un reto de eu teño que ser original. E entón cada un inventaba unha cousa nova, cousas, algunhas das máis peregrinas e outras ingeniosas, non? E claro, despois, no debate final, eu lles preguntei, pero vos credes que a filosofía é eso? Dice, claro,
Se chega un, despois ten que vir outro para decir outra cosa, senón non entra na historia da filosofía. Claro, estamos dando a filosofía como se fora a historia da literatura. Bueno, eu me resisto a eso. Eu creo que claro, e además nas miñas clases trataba de facelo, non? A partir de ese descubrimento, non? Eu insistía, oye, por que Anaximandro di a Peirón? Por que non lle convence a auga? Hai uns argumentos, vamos a buscar os argumentos, vamos a buscar o texto e onde poden estar os argumentos. E a partir de aí vemos unha evolución do pensar filosófico como un choque de argumentos, non unha loita por ser original que nos pode servir para a historia da arte e entendida ao modo romántico, pero non para a historia do pensar. O segundo é o hermetismo. O hermetismo dunha linguaxe técnica, como a linguaxe científica se convierte en unha linguaxe técnica. Pero claro, a ciencia non ten o problema que ten a filosofía, porque o que justifica os discursos científicos é a pragmática, os resultados. É dicir, ahora mismo están os científicos dándolle voltas con os ordenadores cuánticos. Bueno, se algúns de vos poñedes a ler cousas da física cuántica e non sodes físicos, supoño que vos pasará algo parecido a como me pasa a min, non? Aquelo do gato de Schrödinger, non? Que está morto ou vivo, non? É dicir, por que os electrones non se pode saber simultáneamente si pasan por unha determinada vector, fan un determinado vector, e se o fan en un determinado tempo. Entón, se sabemos o tempo, non podemos determinar o vector. Non, pero que chega máis, é que pasa por os dous. É dicir, en un determinado vector, en un determinado tempo, outro vector, bueno, eu aí me perdo e digo, bueno, isto, como pode ser? Bueno, pois van facer ordenadores cuánticos. Eu non entendo, supoño que moita xente como a min non entende a filosofía cuántica, pero cando teñamos un ordenador, si funciona, claro, eu non sei para que digo ordenadores cuánticos, non? É dicir, eu teño un móvil no peto, como tendes vos, non? E cando collemos o GPS, pois o GPS está utilizando a filosofía, a física einsteiniana, non? Para determinar os lugares, e claro, de física einsteiniana non teño nin idea. Como se fabrican esas máquinas absolutamente maravillosas que teñen tantas prestaciones que son os móviles? Non temos nin idea, pero a ciencia impón a súa autoridade porque funciona, punto. En filosofía non temos esa maneira de resolver a superioridade, non? E cal é a forma de resolver? Bueno, eu ás veces teño saudade do señor Descartes. A mí me encanta ler a René Descartes porque é clariño, non? É unha filosofía en linguaxe. Cando decimos que está expresada unha expresión cartesiana, decimos que clariño e que se... Bueno, eu escoitei a un gran filósofo da ciencia, Mario Bunge, un día unha conferencia que decía todo isto estropeou as 3 H's. Non sei, Turner, se escoitaras eso de Mario Bunge. As 3 H's para Mario Bunge eran Hegel, Husserl, Heidegger. Acabamos. Decía, a partir de entón non se entende nada. Pero se cabreaba Bunge. Claro, eu isto non me atrevo a decirlo, pero él sí se atrevía a decir. Pero é que non hai nada que entender. Eso é pura verbosidade, non hai nada que entender debaixo. Bueno, eu digo, non me atrevo a decir eso e recoñezo, non son un gran lector de Husserl, pero de Heidegger sí, e bueno, me estimula a lectura de Heidegger e de Hegel, de cando en vez volvo e hai unhos retos que me chaman, non? Pero, sí, hai un problema. E o vou expresar da seguinte maneira.
o gran fracaso da filosofía? Pois podemos decir que se chama Heidegger. Se hai unha certa ecuanimidade entre tantos expertos que din que Heidegger é o máis grande filósofo do século XX, estamos obrigados a preguntarnos que pasa cando unha das mentes máis poderosas do século XX acaba abrazando unha ideología como a nazi. Algo hai aí que nos reta e que nos parece que non funciona, non? Porque ese pensar debería, polo menos, protexernos de un erro tan catastrófico. E teño aquí a nota no outro lado, estou pensando, por exemplo, en Rancière, un filósofo que me interesa muitísimo. Estou pensando en Laclau, o filósofo do populismo. Claro, cando eu vexo esta aproximación distinta, pero na mesma dirección, tanto de Laclau como de Rancière, a favor do pobo, e que realmente é o pobo, é dicir, esa democracia radical na que pensa Rancière, que quere recuperar a democracia de sorteo dos atenienses, non? Ou esa defensa do pobo que fai Laclau. Eu me pregunto, coño un libro de Rancière sobre a democracia, sobre a teoría democrática, e coño o libro de Laclau, e yo dou a ese pobo a quen reivindican os dous, entenderán algo. Temos aí un problema. Temos un problema que e con isto acabo esta primeira introducción para dar paso a esa breve lectura, que o quero decir nos términos que yo escoitei decir a Roberto Abuín, un editor de filosofía, que él me decía, bueno, sí, cando lle comentaba algo como isto, dicía, pues sí, eu como editor teño un reto, e os filósofos temos un reto, e é a cortesía cos lectores. Como podemos seguir facendo filosofía rigurosa e ao mesmo tempo que non se convirta en unha especie de onanismo do propio gremio filosófico absolutamente afastado do común da xente? Isto é o que eu, diríamos, na miña modestia, empecé a intentar con poñendo a bogar a este moucho e facendo unha filosofía que eu espero que os lectores podan pensar que efectivamente non perde rigor e que ao mesmo tempo é unha filosofía que pode ser entendida como era, bueno, a que escribía Descartes, como decía antes, non? E entón, agora, se vos parece, lemos un breve texto. Miguel, eu fagoche unha pregunta. O peor de Heidegger ainda foi non arrepentirse, porque meteu a pezuña aí sendo nazi, pero nunca se arrepentiu. E o asombroso é que a alumna súa máis brillante, que é Arendt, fora compañeira sentimental, non unha xudía. Outro misterio, non? A vida... Bueno, non sei. Un comentario. Sí, pero a mí, digamos que esa parte meramente biográfica é a que menos me interesa. É dicir, de feito, bueno, pues, Hannah Arendt volveu a Alemania, estaba cabreadísima con él, volveu a ter un encontro con él e se convertiu a máxima difusora do pensamento de Heidegger en Estados Unidos. O sea, eu creo que calquera lector de Heidegger ten que recoñecer que aí hai algo grande. Se te impón. Pero, claro, precisamente ese recoñecimento é, ao mesmo tempo, unha especie de gran paradoxo, non? Como un señor que é capaz de reflexionar con este absoluto rigor respecto destas cuestións, despois colle
o carné do partido nazi, colabora con eles, se dedica a expulsar profesores judíos da universidade a que é rector, e efectivamente se nega nunca a decir me equivoquei, ni siquiera, non? Públicamente nunca o chegou a decir. Bueno, pero xa digo, eu separaría a parte meramente biográfica da parte estrita do que é o texto filosófico dun autor que paga a pena leerse, pero que ao mesmo tempo, claro, nos reclama preguntarnos como nos podemos equivocar tanto? Como? E aí é onde eu volvo a decir que o máis importante da filosofía non son as respostas, é acertar cas preguntas e manterse sempre aberto no diálogo cos demais. Para min iso é a clave do filosofar. Bueno, eu quería propoñervos unha pequena lectura, non sei se nos temos xa que marchar, para que vexades un poquinho como funcionaba a cousa, non? No tema da ontoloxía, hai unha pregunta que me vai a facer Paula. Queres decir logo que a ciencia é incompatible con Deus e coa religión? E o Moucho contesta: non falo de incompatibilidade no senso de que se ti, digamos, crees na ciencia, daquela non podes creer en Deus. Hai moitos científicos que son creentes, e se o son, é porque non atopan esa incompatibilidade. O que digo é que, de facto, é dicir, nos feitos mesmos, a ciencia actúa prescindindo de Deus. O científico crente, cando fai ciencia, ten que deixar a súa crenza aparte porque, insisto, unha hipótese que nin desempeña, nin pode desempeñar ningún papel na investigación ou no traballo científico é a hipótese de se existe ou existe Deus. Iso é indiferente ao traballo científico. E agora me pregunta Xavier. E por que iso non leva ao nihilismo? Xa os gregos se preguntaban, se no canto de ser hai nada? Esa poderíamos decir a pregunta máis radical de toda a metafísica, a filosofía que se pregunta polo ser, da que a ontoloxía é a parte principal. Mais temos visto que na procura dun principio constitutivo do ser, o ser necesario, Deus, mais tamén podíamos aceptar o punto de vista de certos filósofos gregos que decían a materia, porque xa hubo filósofos gregos materialistas, aquilo do que todo o mundo está feito. E non na procura dese único ou dobre principio non damos acadado nunca unha satisfactoria comprensibilidade. Ao final, dicíamos, só queda o misterioso, o indescifrable, o inefable, o que nin sequera se pode nomear. A ciencia, diante diso, non se altera. Ben, que llemos facer? Di a ciencia, as cousas son así, e así as temos que aceptar. Sigamos investigando. Mais os seres humanos resistímonos a compartir esa aceptación. Os seres humanos queremos atopar un sentido para poder dicir sen desacougo isto é comprensible. Moitos, se cadra a maioría, queren escapar dese desacougo aferrándose á bella idea de Deus, aínda que esa idea xa non pode sobrevivir no mundo que a ciencia ten construído. Ese Deus xa carece dos grandes poderes que tivo no pasado. Esa é, poderíamos decir, a morte de Deus que anunciou Nietzsche. Outros asumen o reto deste mundo sen Deus, o que quere decir sen sentido, sen finalidade, sen para que. Isto non é doado. Pode ser mesmo moi duro. Iso provoca, recoñecen os filósofos do nihilismo, unha sensación de baleiro, de angustia, que non todos son quen de enfrontar. Moitos resístense a aceptalo. E quen lle lo pode reprochar? Un dos máis grandes poetas da historia da literatura, William Shakespeare, fixo decir esta célebre frase ao personaxe dunha das súas tragedias. A vida
é un conto contado por un idiota cheo de ruído de furia que non ten ningún sentido. A vida non ten, logo, ningún sentido. É iso o que nos din os filósofos do século XX. Seguiremos buscando respostas. Seguiremos facendo máis preguntas. Bueno, ahora sí que non sei se ainda temos uns minutos e alguén máis quere decir algo desde o piso baixo. Bueno, felicitacións pola súa intervención, pareceme extraordinaria. Eu teño unha cuestión. Esa dupla clasificación que fixe vostede ao final do que non acepta, que é o academicismo, digamos, e esa falta de claridade, a pesar de ese dito tan extendido de que a claridade é a cortesía do filósofo, que non se utiliza habitualmente, non? Eu preguntaríalle, non habería tamén que incluir a posverdade? A posverdade. É dicir, que para min hai unha contradicción importante entre a filosofía da, por decirlo de alguma maneira, da posverdade e a propia filosofía. Porque se o que se busca, coa definición súa, que non é propia súa, porque é dos filósofos tradicionalmente, que a busca de verdade, esa posverdade que se basa casualmente tamén pola man de outros filósofos en falsedades, é unha contradicción. Sí, simplemente quería yo expoñer. O sea, non sei hasta que punto isto entra, digamos, nos parámetros da súa intervención, pero, bueno, facendo un pouco uso da oferta que nos fai de intervir, pois ya transmito. Bueno, evidentemente, ese é un dos grandes, unha das grandes cuestións da filosofía contemporánea, non? É dicir, a cuestión da posverdade. Eu non diría que é unha cuestión como tal especificamente filosófica, non? Aí hai un elemento que ten que ver con toda unha corrente que foi chamada posmodernismo, non? A partir de, bueno, hai un primeiro filósofo que lle dá ese nome e que, bueno, simplificando, non? Di aquelo de que se acabaron os grandes relatos e, polo tanto, o único que temos son fragmentos, e entonces esa verdade forte, hai dentro desas corrientes, pois está o pensamento débil de Batimo, non? Que sería unha das variantes, non? Desa perda de sentido forte da verdade, non? Claro, a min todas esas correntes me siguen interesando moito. E eu non falaría de posverdade. Aí o que hai, diríamos, é a constatación de esa dificultade sustancial, extrema, de poder afirmar algo que podamos decir de forma definitiva, isto é a verdade. E iso pode ser enriquecedor. Claro, logo hai esta outra parte, non? É dicir, eu leía non hai moito uns textos en este, bueno, eran uns textos dunha revista filosófica que de alguna maneira deixaban caer a acusación a Rorty, que é o gran representante da posmodernidade en Estados Unidos, de ser o culpable das fake news. Claro, eso Rorty non pode contestar porque xa está morto, non? Pero a idea era eso, claro, vos andades dicindo que non se pode afirmar a verdade como se afirmaba por parte dos filósofos anteriores, con certeza, con seguridade, non? E, entonces, que temos? Pois a posverdade e as fake news. A mí me parece que esa conexión causa-efecto é forzada, non? Non obstante, ahora mismo hai unha serie de correntes que están aparecendo que lle chaman o novo realismo, non? Bueno, en Francia, Mayesuk, hai un italiano que ahora non recordo o nome, hai autores americanos, hai un autor alemán, Marcus Gabriel, non?
que están tratando de reconstruir esa verdade. Pero, claro, un vai a ler os textos desos autores e se o que esperaba era un criterio forte, pois, ao modo cartesiano, xa non digamos ao modo tomista, non vai a encontrar tampouco, É dicir, son filósofos que recoñecen que non se pode afirmar a verdade ao vello modo, non? Son filósofos, non lle chamarían posmodernos, pero posnicheanos, desde logo. Son lectores de Nietzsche que saben que esa distinción diáfana entre o verdadeiro e o falso, cando falamos de verdades no campo do universal, dificilmente se pode reconstruir ao modo da filosofía precedente, non? Pero sí, é un debate moi vivo na filosofía de hoxe. É un debate que a calquera que queira pensar sobre esos problemas, aí ten unha serie de autores que están en este momento pensando de forma moi viva sobre ese problema, non? Xa digo, o concepto mismo de posverdade non é un concepto que nace da filosofía, é un concepto que nace en todo caso de sociólogos, politólogos, en outra orde, non? Bueno, pois entón levantamos a sesión. Pois moitas gracias. Pois un aplauso.